Caixa Negra da Nostromo. Amantes das tebras, criaturas inmortais, seres doutros mundos, isto pode semellar un especial de Halloween, pero é un pouco raro sacalo estes días. Hoxe vamos falar de películas de vampiros. Cal é a excusa de falar de películas de vampiros? Pois que vense de estrear a película de Drácula de Luc Besson, un tipo pois que lle gustaba dar moitos bicos. Nos amámolo moito por El Quinto Elemento e odio El Quinto Elemento, pero ese por outro día. Taxi, non de tamén Taxi non sei se era produtor. Penso que sí, penso que era productor. Pues da igual, estaba metido en Taxi. Sí, Valerian, ¿no? Sí, sí, está guapa esa peli. Non está mal. Pero hoxe falamos logo de películas de vampiros. Te voy a chupar la sangre. Que vos diredes, o normal non sería facer un... É o guionista de Taxi. Diredes, o normal non sería facer un extra da peli en sí, pero como non a vimos aínda, pois vampiros. Ou de franceses no cine. Vampiros en xeral. Paco, podo che preguntar por que me mordiches antes de entrar aquí? Teña poderes. Foi a miña sombra. Teño poderes, pero teño máis 6. A mordedura de xogar a Vampiro la Mascarada. Será... Sí. Houve unha época na que o rol en vivo, había moito vampiro en vivo, cando nós éramos... Fixeron unha serie de televisión de Vampiro la Mascarada, pero sin os dereitos. Encántame os outfits hoxe, non? Aquí proporcionados por señor Acorte, os que nos estades a ver en YouTube. Eso é porque pertenzo á Mesa de Breogán, unha asociación de Lugo que fai non me digas, non teño ni idea. Ademais nos patrocina con estes anéis e estas brazaletes que serán para aquelas persoas que fan o comentario máis ofensivo sobre nós que máis gracia nos faga. Hoxe puxémolo fácil co tema das roupas, non? Aquí notas un pouco a clase social de cada vampiro, non? Vampiro cheirento aquí, que sería o Fuku, e vampiro nobre, non? Vampiro de high standing aquí, a corte director. Eu, que vampiro non me de vos. Pero bueno, que tamén vou feito un pincel, non? Como manda o canon vampírico. Imos empezar desde o principio, e o principio, pois, é Nosferatu, que nos ven falar dela, bueno, das pelis de Nosferatu. Que hai unha pila delas. Aquí o noso colega Fuku. Evidentemente, vamos falar de Nosferatu porque é moi gracioso, ahora estamos moi acostumbrados ao tema de que cando non tes dereitos e tal, vivimos nunha época, eu creo que hai un poquinho máis de desvergonza. Porque desde que chamaron a atención a Italia por facer películas sin dereitos. Ainda que o mundo máis pequeno que antes, a peña como que lle axuda máis, e hoxe é moito máis habitual, pois a versión de tal película de tal país e tal. Pero antes eu creo que é un pouco distinto. Aínda que tamén é certo que nunha época no cine estaba máis en pañales e menos regulado e tal, pois o mellor era máis habitual. No ano 22, os alemáns, concretamente o señor Murnau, decidiu que lle molaba moitísimo unha novela que se chamaba Drácula, pero ao mellor os dereitos estaban caros, non sei, o caso que non tiña os dereitos. E dixo, bueno, pois vou facer unha Drácula que se van chamar lixeiramente distinto, a historia vai ser lixeiramente distinta, e o vampiro, desde logo, non se vai parecer tampouco demasiado da novela. E vou chamar de outra maneira, vou chamar Nosferatu, que significa non morto, e que creo que en algún momento incluso da novela de Drácula tamén é empregado, pero como non é o nome original, pois será que sentate clavos. A mí faime gracia precisamente que Nosferatu é como, bueno, Link era como unha especie de palabra do romanés arcaico para vampiro, non? Entón faime gracia que logo cando se adaptou a outros países sexa Nosferatu el vampiro, non? O sea, vampiro o vampiro, non? Como Sonic o erizo. Pero e en romanés igual se chama Nosferatu ou Nosferatu. Nosferatu ao cuadrado, Nosferatu 2D. Como Mario, Luigi Mario, gran película. Esta película basicamente cambia, non solamente cambia os nomes dos personaxes, sino que cambia a ambientación. A peli alemana, no momento no que Alemania era unha gran potencia fílmica. Entón, toda a película... Impresionismo ou expresionismo? Pois creo que é expresionismo, pero por favor non me tiredes as orellas se me estou equivocando. Penso que o impresionismo é puramente pictórico, que eso... Pois esta película ambiéntase en Alemania, na Alemania do século XIX,
Pero a historia é moi parecida a Drácula. Drácula, os que lechas a novela ou vixas algunha das seguintes 300.000 adaptacións, sabedes que o abogado Jonathan Harker chega ao castelo dos Cárpatos, o conde Drácula que quere comprar unha casa para marchar a Londres. Bueno, pois isto é parecido. O axente inmobiliario vai hasta o castelo do conde Orlok, que ten un nome, eu dicir que sona moito máis chungo que Drácula. Que raro que o axente inmobiliario sea o bo, non? Dos poucos casos, pero non, porque, bueno, nesta original non me acordo moi ben, pero na última da que vamos falar despois hai un pouco de sorpresita tamén co tema dos axentes inmobiliarios. Entón, isto basicamente é Drácula en cine mudo no ano 22, sin chamarse Drácula, simplificado, con menos personaxes e tal. A historia non se estende tanto como a da novela, digamos que hai varias pasaxes que se condensan. Pero bueno, de feito, a viuda de Bram Stoker pediu que se queimaran todas as copias. Aí vou agora. Probablemente nun dos primeiros pleitos por cuestións de dereitos da historia do cine, a viuda de Bram Stoker, que xa daquela palmara berrando, creo que morreu berrando non morto ou algo así, foi unha historia un pouco rara. Pois pediu que esta película que se parase a distribución e que se eliminase e tal, e ganou o pleito. Creo que esta película se salvou de pura casualidade, é dicir, non se denon desfeito todas as copias, e por eso quedou para a posteridade unha película que, joder, vale, é unha copia descarada da novela, pero unha boa película. Quero dicir, realmente é unha película que achegou a historia do cine, que asentou as bases do xénero, que creou ese vampiro, porque o vampiro de Drácula da novela é un vampiro elegante. Esta película creou o vampiro sucio, o vampiro desagradable físicamente, o vampiro o da clase Nosferatu que está medio podre. Claro, quero dicir, foi outro rollo. Anos despois, no ano 79, creo, filmouse unha nova versión tamén en Alemania. Comentaba antes fora de cámara que se me fai simpático que novamente sexan os alemáns os que decidan como recuperar o seu Drácula nacional, digamos, na República Federal Alemana, neste caso, a cargo de Werner Herzog. Ese é a boa ou é a mala? A boa ou a mala? A República Federal é a mala, evidentemente. Aquí somos equipo democrática sempre. Ben, pois Werner Herzog, para as novas xeracións como a nosa, que non tan novos, o malo da primeira tempada de Mandalorian, filmou esta película con un dos seus actores fetiche, co mítico Klaus Kinski. Oh, que grande. Facendo evidentemente de Nosferatu, como non podía ser de outra maneira. Tamén aparece Bruno Ganz, Hitler no afundimento, e en xeral nomes así do... Pensei que iba a ser o de Ganz Band. Esquecérame dese tipo de... Si, o pobre morreu tamén. Entón, Por o que sea. Bueno, Klaus Kinski tamén, a xente morre, pasaron 50 anos da peli, a xente moita morreu. Salvo Werner Herzog, que como dixen apareceu fai non moito en The Mandalorian. E que mese un señor que se nega a falar francés, o sea que moitos respetos e seguramente a Fer lle calla ben por eso. Eso mola, bueno, a mí non vou quedar aquí de hater dos franceses cando somos todos. Non, porque xa quedaxe no Twitter. Sí, pero fai moito daquelo. Bueno, esta nova versión, esta versión do medio agora máis ben, non a vin, a original sí que a vin, esta non, dame unha pouca de vergonza chegar ao programa sin telo feito. Creo que ten fama de ser un pouco non estar á altura do original, que é a mítica lousa que se pon este tipo de pelis, pero a verdade é que a min, polo as escenas que vin así rollo trailer e tal, pareceme que ten unha atmósfera tenebrosa que me paga a pena realmente ver. Eu, polas críticas que escoitei dela, creo que unha peli bastante recomendable. Pero vou saltar a seguinte que eu sí que xa vin. A de este ano ou ano pasado? A do ano pasado, do noso camarada compañeiro Robert Eggers, protagonizada por Lily Rose Depp, tamén chamada a filla de Johnny Depp. De feito, eu non sabía que era a filla del ata que despois cando acabou a peli vin o reparto, dixen, joder, si o puto Johnny Depp en chica. Bill Skarsgård, que xa está afeito a interpretar a monstruos porque foi o payaso de It e tal, e menuda dinastía, os Skarsgård, sí. Están todos colocados, nin o PP, eso de... E Nicholas Hoult, que ainda que fora bestia nas pelis de X-Men, aquí non era azul, pois aquí decidiu que iba a ser humano e que non iba a ser unha besta. E moi mal criterio. Hai que deixar o espazo para un grande do cine, probablemente un grande da Caixa Negra da Nostromo, como é o chamado señor Willem Dafoe, sí. Protagonista de grandes Sombrerazo. películas, señor que se anima a un puto bombardeo, o sea, respeto absoluto, porque este tipo, rollo Christopher Walken, así, esa estirpe de grandes actores que non lles importa baixar a lama e facer malas películas se tercia. Esta de Nosferatu non é unha mala peli, en absoluto, quero dicir, esta peli é do ano pasado. En esta película Willem Dafoe fai, non me acordo como se chama. E ademais, perdón, pero Willem Dafoe que dá pé
a un dos mellores chistes da serie Como conocía vuestra Dios, madre. non iba a facer o chiste porque pensei que ninguén o iba a entender. Gracias, Fer. Sí, que din que Que soa a sapo. hai unha parte na que están como nunha cea elegante e teñen E non levaron un pouco avante. e teñen medo de que dicir para quedar mal ata que un finalmente decide falar e di alguna de vos fixastes que Willem Dafoe sona a como se unha ra e un loro estiveran discutindo, que é como Willem Dafoe Willem Dafoe. Pois Willem Dafoe nesta película interpreta o equivalente de Van Helsing, non sei como Cantos se chama. porros lles facían falta, pero... Interpreta a Van Helsing sen dereitos, pero bueno, é o profesor que sabe moito de vampiros esta película, que eu, cando a vin esta peli no cine, salín preocupadísimo porque dixen, jope, estas películas ao final normalizan moitísimo o discurso de Iker Jiménez, porque este tipo na peli bota un discurso que é o puto Iker Jiménez en cuarto milenio, te empeza a dicir porque hai cousas nos bordes da nosa civilizada sociedade do século XIX que non entendemos, que deixamos de comprender porque nos apartamos da nosa esencia e agora confiamos na ciencia e na tecnoloxía e non podemos enfrentarnos ao mundo real. Pero que me explica esta cara que apareceu aquí na humedad do piso, Claro, pois ten un discurso exactamente así que é en plan, vale, Iker, perfecto. A peli está ben, é moi siniestra, é unha película de vampiros moi turbia, oscura e incluso orgánica. É do tipo que nunha película dirixiu alguén que fodía cun peixe. Bien, e recordemos que ademais que Paco estaba moi traumado pola pirola de 28 años despois, aquí aparece a pirola do vampiro nunha das escenas. Pero non é tan violenta. a vampirola. De feito, eu estaba vendo a película ca miña moza e ela tiña os ollos tapados. E eu dicía, pero estás esperando a película? E ela, ai, contame o que pasa, tal. E entón eu dixenlle, pois acabase de ver a pirola do vampiro. E dixeme, a ver, non te rías de min. E eu, en serio, se non tiras os dedos tapados, terías visto a pirola da Drácula. Bueno, non é Drácula, é Orlok. E di, carallo, xa vexo para que necesitas sangue. A min hai que gustoume. encher eso. Papelón de Viles Cargas por outra A mí gustoume banda. a filla de Deep nesta peli. E el, tío, incluso a voz que pon, o sea, eu vina en versión original e tal, e a interpretación da voz do vampiro mete realmente medo, é unha voz cavernosa, é como a versión maligna de Pepe Mediavillo que facía o que doblaba Gandalf. Atrevenos a facer unha peli de Non vampiros, podes dicir sí, cavernosa despois de falar da pirola do vampiro, tío. Bueno, o caso recomendable para calquera. moi recomendable. Hai que deixar claro esa cousa. Nos hoxe vamos falar dun montón de películas o vampiro elegante. As tres de Nosferatu é o contrario, é o vampiro que realmente é un ghoul, é unha criatura que se arrastra ás tumbas, bueno, as tumbas non neste caso porque son seres humanos vivos, É pero unha enfermidade. sí, que se alimenta asquerosa e suciamente, ata os vampiros, os colmillos desta peli non os ten separados, son como se tivera aí no medio da boca e deixa unha ferida desgarrada super fea. O sea, é o vampiro sucio, é o vampiro que che pasa enfermidades cando te morde, basicamente. Sí. Pero moi recomendables. Pois As eu- tres, incluso a que non vin. Volvendo á añejida, eu quero falarvos de El Vampiro, unha película mexicana do ano 1957. Considerada a 35 mellor película de México entre as 100 mellores películas mexicanas. E aí está, e tu mamá tamén. Vai sobre que Nosferatu en México. O sea, onde un europeo se muda aos Sicomoros, que é unha región despoblada de México, e a vez Drácula pretende colonizar México cun exército de vampiros desde a zona menos poblada. Buah, Eh, Drácula colonizando México, tío. Sí. Esto sí que Preocupante esta. Eu esta peli vina nun cine Europa do nivel de cando che poñen a película das gaviotas e os zombies española. Pero nun cine Europa viramos nos unha peli mexicana que nos despollamos Sí, tamén, que a do gato negro. algo gato como negro, se que non me chamaba? acordo o nome de Que estaré a bella en plan, como chamaba o gato, que está todo o tempo chamando por ele, e despois palmaba e o gato todo contento de que a bella morrese. Era chunga esa peli, como se chamaba? pois eu El gato del infierno, no, bro. eu rime moito e quedei coa dúda de rime moito porque isto era comedia ou é comedia ahora. Pero mí é unha cousa, e os vampiros que atacaban desde el Álamo. No, atacaban en Los Sicomoros. De Además decía moito Los Sicomoros. desde Toda a Chiapas. película decía, bienvenido a Los Sicomoros, O Los Sicomoros, Los Sicomoros. subcomandante. Pero esta peli é mexicana, dis. Sí. Porque o propos de México, país inestable, onde calquera hicho cunha pistola monta unha revolta,
é algo moi do cine yankee. Estou pensando en El Mariachi, estou pensando en El Zorro. Sempre hai estas pelis nas que en México é un sitio no que vas ti unha burra, un fusil e das feito un golpe de estado. Pero estou vendo que os mexicanos se ríen un pouco desa idea, vamos. Eu recomendo para ver, é unha peli en branco e negro divertida e te botes unhas risas con os psicomoros. De cano dis que é? Do 57. No, moi ben. Fer, tú que nos vas contar? Sí, vou falar dunha peli un pouco máis moderna, penso que do ano 2004, é de Van Helsing. E le vamos falando, estou vendo que as películas de vampiros son moi extensas, hai moitísimas pelis de vampiros, pero a temática Drácula sempre está aí un pouco polo medio, non? E aquí, en Van Helsing, ainda que non sae Drácula propiamente dito, Sale Drácula. Sae Drácula... Sí, o vampiro malo de Van Helsing é Drácula. É o malo. E unhas de todo. vampiresas é Elena Anaya. Claro, que eu teño en mente as vampiresas, polo motivo que sexa, teño en mente as vampiresas. Pero é que esta peli é xunto con Van Helsing, os irmãos Green, e hai outra máis. E Solomon Kane, tío. O sea, a mí esta peli parece Solomon Kane con máis cartos. Esta peli é unha saga nunha peli. Porque o Hicho empeza... O Hicho empeza perseguindo a Mr. Hyde ou algo así. Sí, sí, a Mr. Hyde. Por certo, sei que esta peli ten un xogazo en Play 2, da época na que Play 2 adaptaban os xogos. Dá moito pa xogo. É moi curioso porque chamase Van Helsing, que Van Helsing é un personaxe da novela de Drácula, pero claro, é un pouco que comentaba antes Foucault, no? Van Helsing é un profesor universitario, non? De feito, na novela é un vello que a súa contribución é de coñecemento. Que eu sempre pensei que isto debe de ser un pouco como pero é un médico serio, quero dicir, está moi ben considerado na medicina e el ten como rollo privado o de que sabe moito de vampiros. Sí. Pero penso que isto debe ser tamén e de outras cousas das que non fala. O sea, todo o mundo ten como un excéntrico que estuvo por aí observando movidas. Debe ser tamén un pouco un soño aquí é o cura do corpiño. Debe ser un pouco un soño dun profesor universitario así de filosofía ou de teoloxía que de repente algo do que ele ocorre de verdade veña, é o meu momento, non? É o meu momento. Eu vexo un pouco así, non? Eu sei de vampiros. Isto valeume, non? Un mansplaining de vampiros ven agora. Eso como nas pelis de Jurassic World, cando realmente os dinosaurios conquistan o mundo, os nenos de 3 anos dirán en plan... Levo toda a vida preparándome para este momento. Estegosauro, Triceratops, Diplodocus. Eu creo que, además, que era un Van Helsing moi steampunk, sí, con armas así bizarrísimas. É unha peli moi da época, é do director de La Momia. Eso que vou decir eu, antes de nada, que era normalmente un señor maior, un doutor, un profesor, incluso en aquela que falamos cando fomos hai anos o Galician Freaky Film Fest, que faláramos de Drácula contra... No, Kung Fu contra los 12 vampiros de oro. Saía Van Helsing, que era Peter Cushing, non? Que era... Este é Wolverine. Este é Wolverine, efectivamente. Este é interpretado por... bueno, non me sei agora. Por Wolverine. O australiano. Hugh Jackman. Por Hugh Jackman. Aquí Van Helsing, nada de bello, nada de profesor. Aquí é un axente secreto. É un fucker do Vaticano. O servizo do Vaticano que o teñen por aí con armas steampunk da hostia do... Isto un pouco la Liga de los Hombres Extraordinarios. Sí, ten o mesmo tono. O sea, ten o mesmo tono e a peli empeza... A Mr. Hyde se parece, sí, a peli empeza perseguindo a Mr. Hyde, non? Porque vai perseguindo monstruos. A mí encanta o inicio de que está perseguindo o monstro, mata o monstro e o monstro dille, ajá, ahora todo el mundo sabrás que es un asesino e el, me suda la polla, voy a cazar a Drácula. Entón o Vaticano manda aí porque en Rumanía están pasando aí cousas aí rarunas, non? Aquí era vou meter o chiste, non? Deste de que chega un tipo a Rumanía e di, oye, é verdade que hai vampiros? E di, no, aquí en Rumanía non creo que non hai vampiros. Eu levo vivindo aquí 500 anos e nunca vi ningún, non? Pois un pouco así, chega ali a Rumanía para ver que pasa. E chega ali unha aldea, ninguén lle quere, vai cun fraile, ademais, que é un pouco como o Rigodón, o non? que lle vai pasando armas. É un pouco o Cadi das armas, non? Como os de golf que levan o que leva os paus, pois levan aí o fraile que lle leva as cousas. Que por certo é Owen Wilson, pode ser non sei, pero o fraile. No, o fraile non me acordo como chamaba o actor, pero é o que facía de Faramir dos Señor dos Anéis. Que de feito tivo aí como un downgrade de personaxe bastante duro. Sí, a verdade é que sí. Total, que chegalo e efectivamente esa aldea é atacada por unhas vampiresas. Unhas vampiresas
Moi Primeiro- lesbianas, moi lésbicas. Primeiro, un CGI bastante atroz como pola época, e despois sí con bastante carga Moi sáficas, lésbica, moi non? sáficas. As vampiresas daban un pouco papalla, daban, diría eu, daqueles anos. Que aplauda ao público se pensa que as vampiresas son sáficas. Aquí Bien. o público aplaude, pero non con moito Convencimento. non con moito convencimento, non. Bueno, o caso, unha cousa moi curiosa, atacan a aldea e o tipo chega ali ca súa ballesta, pero ballesta automática que lle autorrecarga, non? Que ten aí como A metralladora ballesta. Sí. Mata unha delas e os aldeáns bótenselle en contra, dis, pero que faz? Matache a muller a Drácula. Mataches aquí, agora van vir a por nós, non? Porque tiñan aí Claro, porque como que non estaban vindo por eles. Claro, era un pouco un rollo como a mafia ali, non? Que era como que, bueno, non estamos de acordo, pero non nos vamos a enfrentar porque vai ser peor, non? E os tipos alaban o fraile máis o Van Helsing, pois veña. Ademais, E a alcaldesa da aldea ali, que é unha señora que está ali vestida de pirata, sí, é verdade, está vestida de pirata. que di, pois veña, vou eu tamén aí ao castelo. E ali van aí a acabar con Drácula. Que o hermao da alcaldesa é o home lobo. É verdade, porque isto é toda unha pasarela de monstruos, pero non acaba aquí a cousa. Porque Ben Frankenstein Porque de paseo. cando chegan ao castelo atopanse a Frankenstein tamén. Realmente, isto parece o primeiro intento do universo O de universo- dar... no, é o universo expandido nunha única película. Pero Gastaron cuidado. os cartuchos todos. Pero cuidado, porque aparece Frankenstein e fa unha cousa que é como un erro de principiante, que é referirse a Frankenstein como Frankenstein, que Frankenstein é o doutor, que Víctor ele é o Frankenstein. monstro de Frankenstein porque o crea Frankenstein, non? Pero xa directamente e lle chaman Frankie. Sí. E lle chaman Frankie. É un despropósito moi grande. un pouco Drácula cachondeo. está traumado porque fode como un animal, pero os fillos que son huevos, Sí, os fillos os que son huevos, huevos, os huevos os de fillos que Drácula. son huevos non eclosionan. Os huevos de Drácula. Entón necesita a Frankenstein para electrocutalo e que nazcan os huevos. Bueno. A dúbida é porque un vampiro quere reproducirse cando son inmortais. Van Helsing é a reencarnación dun anxo. De eso non me acorda, tío. Sí. Tampouco fai falta que te acordes, pero eso Pues ele- van pasando. Bueno, cosas. pois que é unha peli que non me molara cando a vin, pero tamén non ganas de vela despois de tantos anos por esta conversa. É unha peli que se abrazaran a tolería 100% e a quixeran facer super divertida e de pura aventura, podría ter sido moi boa peli, o que pasa que non se levaba iso naquela época, entón ás veces querenlle meter rollo serio que non lle pega a non unha peli cuadra. así. Entón ten algúns problemas co ton a peli, a verdade. O CGI é moi malo. É unha peli cutre da época, pero a ver, divertida Pero era. botaste unhas risas. Divertida era. Pero botaste unhas risas. Paco, contanos algo tú tamén, algo máis serio. Pois a ver, a peli que vou falar agora realmente teño pouco que dicir porque a mí xa fai moito tempo, pero non sei por que non a metín con Nosferatu, porque a peli fai metacine e conta é un como se fixo Nosferatu, pero de mentira. Porque Nosferatu foi na peli original, na do 22, o actor que facía o vampiro era Max Schreck, Schreck. como ogro, Hostia. que era un señor que ninguén sabía nada, Verde. que era así, bueno, con esas Trompetillas na pintas, orella. e correu a lenda urbana, que debe ser a primeira lenda urbana do cine, que dicían que era un vampiro de verdade. Bueno, a primeira lenda urbana do cine é que che quitaba a alma, non? Bueno, pois a segunda lenda urbana, que era un vampiro de verdade, entón, nesta película, A Sobra do Vampiro, o que fan é abrazar esa lenda urbana e contanche eso. A Sobra do Vampiro é unha historia unha peli que conta como foi a filmación de Nosferatu, desde o punto de vista de que o director, os que sería Murnau, que creo que nesta película, creo recordar que era o actor este tan mítico, John Malkovich, Sí. que ten prometida a Max Schreck como vampiro de verdade, que é William Dafoe, por certo, tenlle prometido que unha vez acabe a película poderá chupar a sangre da chica protagonista. Entón toda a peli Toda a película está, é un actor de Por método. escrito, É unha peli- por escrito. é unha peli de terror, pero tamén unha peli con toques de comedia, pero unha comedia así o sea, Pero é moi seria. O sí, sea, a eu mí non sei gustoume moi moitísimo. ben en que xénero metela, porque non é unha peli de comedia, na que teña momentos de comedia. Eu foi das pelis que máis disfrutei polo metacine, pero polo metacine serio. Sí, é pola idea que é moi loca, É un pouco realmente. de disaster artist de Nosferatu. Se pasa, Sí, algo se así. pasa o metacine tan fuerte que pasa a ser cine outra vez.
Está moi ben, moi recomendable. Eu vine, xa che digo, fai anos, porque esta é unha peli como do 98 ou así. Pero mólame que digas isto, porque isto de que non está tan clara que é realidade e que é ficción no cine é unha cousa moi dos primeiros da primeira época do cine, non? Agora todos temos moi claro que todos temos moi que un tren que vean no cine non te vai a atropellar. Sí, pero non somente iso. Agora, que un actor faga os seus propios stunts é unha cousa que non das por feito. Que o malo non é malo. Claro, que incluso diría que é unha cousa que xa tivo máis éxito que ten, que a ninguén xa llin... Vale, Tom Cruise fai os seus propios stunts, pero xa non ou Jackie Chan, pero xa tampouco te chama tanto, Sí, porque todos pensamos que son un pouco idiotas por expoñerse claro, porque diste a min dame igual que os faga el, non? Pero na primeira época do cine non daba igual, porque a xente daba por feito que o que vía na pantalla era real. Estamos volvendo a falar delas unha vez en Hollywood, como se fora unha boa película. Porque por exemplo, isto é unha cousa que contaba Errol Flynn. Errol Flynn, cando facía de que discutiblemente o primeiro heroe de acción do cine, cando montaba a cabalo, cando facía esgrima, cando tocaba piano capirola, cando facía todas estas cousas, el aprendía a montar a cabalo, el aprendía a facer esgrima e quería pelexar con espadas de verdade, pero non porque dicía así queda mellor, é porque non quería que ninguén dixera que era un fraude. Porque ele entendía que se non o facía el en a peli o poñían como que sí, que estaban mentindo, non? O sea, era unha forma de velo. Sí, pero cando fixo o biopic do General Custer seguro que pediu que as pistolas fosen de fogueo, non creo que pedía que dispararan de verdad. Fer, volvemos a unha peli seria. Digo, non unha peli de coña agora, non? Sí, vamos a ir a Underworld. Bueno, estou presentando eu sin querer, pero... Presentado. Vamos a falar de Underworld. Underworld é unha saga de pelis. Voume centrar na primeira. Underworld é unha peli de flipaos dos 2000... De post-Matrix, 100% post-Matrix, Triple X, de peña vestida con gabardinas de coiro e con traxes de neopreno, escura aí, filtro azul aí, de tal cual, de xente aí, pues, moita cor negra, moita... Sí, tal cual, unha peli que estéticamente ve moitísimo de Matrix e que logo unha flipada de unha guerra secreta entre unha sociedade de vampiros contra unha sociedade de lobisomes, non? Que cho presentan ao principio, pero despois de secreta... Sí, bueno, a ver, secreta para que non se queira enterar, porque van por aí rompendo con todo, non? Pero bueno, supónse que é secreta. E os vampiros teñen como un corpo especial, digamos, de cazadores de licántropos, non? De lobisomes. Destacamos aquí a Selene, non? Que é a heroína destas pelis, que é unha tipa que parece que vai a un concerto de Rammstein, non? Aí vai vestida ca gabardina, cas botas que a mí me recordan as Art. Alguén se acorda das botas Art? Sí, no? Mitiquísimas. Que son unhas botas que estuveron como moi de moda entre os chungos dos anos 2000, que igual poñemos aquí unha imaxe, unhas botas como super brutas, con peches metálicos así, as chirucas on esteroids, non? Sí. Un pouco. Botas de esquín. Eran botas moi de gótico, diría eu, sabes, así, moi de... Porque non eran de corte militar, eran máis ben... Sí, eso, de postureo. De postureo, 100% de postureo. E ademais, soname que seguro eran que moi lles caras. entraba auga. Pues, joder, se ainda por riba entraba auga, co caras que eran... Bueno, aí estamos. Parecen botas de traballo. Destas de seguridade, con punta de ferro. Pois a Selene esta foi esta pelea máis en medio ecoproducción entre Estados Unidos e varios países europeos, e ten un toque un pouco distinto que eu creo que foi o que lle deu sona, non? Que era unha pelea así máis europea. Desta peli só lembro a tipo, en lugar de coller un ascensor, coller dúas ametralladoras, boísima. Disparar ao chan e ir facendo buracos para baixar. Dispara o chan e fai un pouco círculo, un pouco Coyote e Correcaminos, non? Tamén o dos Looney Tunes de que che serran un círculo por abaixo, pero fai noela con unhas metralletas. Foi moi mítico o modelo de pistola que levaba, porque é un arma que existe de verdade, non se adoita ver no cine unha pistola full automatic, que é unha pistola pero que dispara como se fora unha ametralladora, era a pistola da Underworld. Foi unha cousa que tamén foi... Eu acórdome de algo moi gracioso, que era
os vampiros estaban fodidos porque a pesar de ter o capital, ser tal, estar perseguindo grupos como escondidos e tal, os escondidos inventan balas de luz e os joden vivos. Eso é na primeira? Ou... Sí, eso é na primeira. En plan, no, aquí inventaron as balas de luz, pero vamos a ver, quen ten o capital aquí? Sí, é verdade, porque a peli, se mal non recordo, vai de que a tipa esta empeza a investigar porque os homes lobo van como detrás dun médico humano que acaba sendo un híbrido. Claro, e a tipa é en plan de a que carallo van os homes lobo estes a buscalo, non? É un rollo así. Había unha profecía, unhas movidas. Hai moitas pelis de Underworld a cada cal peor que a anterior. Sí, porque é unha precuela na Idade Media, non? Sí. Pero incluso hai unha que é relativamente moderna. Para mí Underworld é moite cando era novo, do 2002. Sí, pero foise sostendo. E hai algunha que xa é do 2015 ou algo así. Pero bueno, todas van do mismo. Esa é a mesma tía, a que fai de Selene, que a... É a de Resident Evil da Express. Para min esta muller. Un pouco sí, non sei. Agarrouse a isto. Al ser do mesmo ano, estou vendo que a primeira peli é do 2003 e a ver, cale a ver se podo atopar cale e a última é de 2016. De 2016. Bueno, pues non é tan bella tamén. Hai 5 pelis. Eu, a colación desto, podo entrar xa nesta. 30 días de escuridade, 2007. Vistedes 30 días de escuridade? La duda ofende. Está basada nun cómic, é unha peli moi chula na que brota sangre por todos os lados e dices de que vai 30 días de escuridade. Pois un grupo de vampiros desos asquerosos, non dos que visten ben, senón dos chungos. Decide que é boa idea irse a Alaska e papar xente durante os 30 días que hai noite, despois hibernar e seguir papando xente e simular que aí houbo accidentes. Entón van a unha zona que está cerca dunha zona petroleira onde pasa un oleoducto, primeiro van con un humano que lles joda as comunicacións e despois empezan a matar peña, pero a diestro e siniestro, e queda moi chulo porque é unha peli na que hai 3 colores primordiales, que son o blanco da neve, a escuridade de noite e a sangue da peña que vai morrendo. Hostia, un pouco Sin City, non? Sí, así, un pouco Sin City. Paleta de cores. Sí, de feito un dos tipos sale en Pearl Harbor, Sin City e The Faculty. Bueno, elixiu regular, sí. regular, non se cadra os proxectos. Pero é unha das poucas adaptacións de cómics que me recordan ben o cómic. E de feito gustame máis a adaptación que o cómic. E ten un gran xogo de mesa, o Noches de Sangre. Sí, non sei. Está bastante guapo. Eu recomendo ver 30 días de escuridade. Non sei se hai algo que vos chama a atención de 30 días de escuridade. Non sabía que, cando proxeches non sabía que había cómic. Está basado nun cómic. Hai unha escena moi graciosa na que empeza a matar vampiros coas luces que ten un veciño para plantar marihuana. Oi, que bo, tío. É verdade, isto sabe, nalgúnha peli matarán algún vampiro cunha cama esta de solarium, de tomar o sol. Nesta. Porque eso non é mala idea, Hai formas... Para cando fagan unha película de vampiros galega, usar un solarium para matar vampiros. Sí, porque senón jodidos vamos aquí, non? No, aquí sol pouco. Formas así curiosas de matar vampiros non o temos aquí na lista, pero bueno, xa que mencionei Van Helsing e mencionei Underworld, non podo deixarse mencionar Blade, que é unha saga que tamén é neste plan, non? Co anticoagulante, vas dicir. De cazadores de vampiros. Bueno, eu recordo como reaccionan o tema do sol, non? Porque botan protector na primeira hai unha parte na que botan protector solar e van cun paraugas, non? Non sei se vos acordades da primeira de Blade. Bueno, Blade, esta saga de o vampiro que mata vampiros. Sociedade, unha vez máis, secreta de vampiros que se alimentan de humanos, pero hai un vampiro que é un híbrido, entón é o que pode ver o sol, non? E este tío pois vai por aí matando pois todos os vampiros que na primeira película mata vampiros con sintrón, porque descubre a axudante que é médica, descubre que se lle bota anticoagulante a sangre dos vampiros estoupan. Parece unha cousa máis bonita do mundo, matar vampiros con sintrón, que é o que usan os vellos aquí para vivir máis. Na terceira hai un momento super ridículo que para que vexas que os vampiros que lle asuda o sol que lle fan un corte de manga. É o que eu iba a comentar agora, tío, é que hai moi pouca coherencia, porque na primeira, cando lles dá o sol, empezan a arder, préndeselle lume e queda aí como a calaveira ardendo e tal. Na segunda, desfanse, é como que se lles fan grietas na pel e estoupan.
E na terceira, bueno, e na primeira ademais tampouco é para tanto, porque un tipo sai e cúbrese cun paraugas para sair o sol. Na segunda é como que se En a segunda, ao principio de todo, levan un traxe que se adapta, levan unhas gafas de visión nocturna que cando abren unha luz se adapta o iris tamén. E na terceira xa levan como unha especie de traxes que parecen os de Halo, e saen o sol, non? Porque son como unha forza especial que van desenterrar a Drácula ou non sei que historia, e o que di Foucault miran po sol e lle fun un corte de manga o sol aí como... Vai despropósito. Ryan Reynolds outra vez. Sí. Sí. Eso, as de Blade, se non Blade 1 e Blade 2 eu penso que están moi guais. A mes en Blade 2 sae o que fai de Hellboy, que non me sabe o nome de ninguén hoxe. Sí, que decir Párenme máis que uno. No, estás falando deste que tamén sale en Enemigo a las Puertas. Sí, e en El Nombre da Rosa. Bueno, Sí, este home. vou ter que buscar o que contratan por feo sempre. Ron Perlman. Perlman, que estaba pensando en Salvatore. Salvatore. Sí, porque na primeira Blade vai cazar os vampiros. Na segunda, os vampiros Pídenlle axuda. pídenlle axuda a Blade porque hai unha nova raza aí mutante de vampiro que come Come vampiro. Non? E na terceira non sei ni a que vai. Pues xa un despropósito. Terceira non, facede como que non existe. Vai Drácula. Teño tamén por aquí anotada Entrevista con el vampiro, que foi unha peli que tuvo moita sona nos anos 90 Que introduxo a nena vampiro. a nena vampiro, que era Kirsten Dunst, ¿no? Pero ollo o trío de guaperas de guaperas dos 90 que saían nesa peli, que Tom Cruise. E non consigue ser tan homoerótica como a novela. A novela é moito máis homoerótica. Sí. Aquí saen Tom Cruise, Brad Pitt e Antonio Banderas facendo de francés, non? De francés que ten un circo de vampiros. Sí. Por certo, non metemos, pero o personaxe Antonio Banderas é un pouco parodiado, non metemos outra que está super guapa, que ten serie e ten peli, que é o que facemos nas sombras. Ah, sí. Que está super guai. E na serie hai un personaxe que parodia, Guillermo, que parodia completamente a Antonio Banderas en Entrevista con Vampiro. Pero está ben a serie ou está ben a peli? Eu dixeronme As que dúas. sí. A serie é divertidísima, pero a peli tamén está moi... A mí me gusta máis a serie, pero a peli tamén está super ben. Na serie hai un concilio de vampiros no que están Wesley Snipes, o sea, están todos os vampiros do cine. Pois colleron os actores e puxeron ali a facer un concilio de vampiros. Ostras, que guapo. super gracioso. É un pouco o concilio de malos de videoxogos de Romper Ralph, non? Pois algo nese plan, pero con todos os actores que fixeron de vampiros. Tamén está esta que falamos no anterior programa, a Tilda, non sei que, a de la playa, Sí. porque fixe de vampiresa en algunha peli que non sei cal é, non Creo que no sé qué La Noche, Los Amantes y la Noche o algo así. Pode ser. Pois moi guapa o que facemos nas sombras. Antes de que acabemos quero citar pelis malas de vampiros Hai unha pila delas de que son... Vou empezar con Vampiras lesbianas asesinas, onde... Pero chamas así a peli. Sí, chamas así a peli. Porque eu cando vin que anotabas isto, pensei que estabas a falar de Van Helsing. No, Vampiras lesbianas asesinas é unha peli na que sale o home lobo gay e para matar as vampiras lesbianas asesinas tes que usar a polla espada que cando lle clavas sale lefa e morre a vampira. Claro. Vale. Está Drácula 2000 que en algún sitios aparece como Drácula 2001. Ten un xiro de guión moi gracioso no que Drácula resulta ser Xudas e Coño, que Oi, por eso lle ten alerxia a plata. Molome o rollo, Basicamente Van Helsing leva vivindo tamén moitos anos porque lle bota sanguijuelas a Drácula e despois saca a sangre a sanguijuelas e fai como un suero. E aquí Drácula é Gerald Butler. Hostia, E o director dixeronlle teño un guión que se chama Drácula 2000 que o acabo de mercar. E dicille, si, estaba en ese guión. E dice, no, pero como non vou facer unha película que se chame Drácula 2000? Que manía nos 2000 de poñerlle 2000 as cousas, non? Blues Brothers 2000... Sí. Despois, teño que recomendar Vampiros de John Carpenter. Temos que... Espera un segundo, porque aquí hai anotado Drácula 2000 e despois Drácula 3000. Teño sí. moita curiosidade. No, Drácula 3000 é Drácula no espacio, nunha nave espacial que está grabado todo nun polígono industrial que colleron unha nave abandonada e lle meteron cartón pedra. Todo mellora no espacio. Eu creo que todo debería ter secuela no espacio. E despois dous grandes cazavampiros, Jason X. Despois hai dous grandes cazavampiros que son Jesucristo cazavampiros. Onde sea Judas ou outro, pois claro. E Abraham Lincoln cazador de vampiros, que para min ten unha escena moi épica na que se está pegando cun vampiro saltando de cabalo en cabalo nunha estampida de cabalos.
Esto de Abraham Lincoln Cazavampiros, para que non coñeza, é que houve unha moda como no ano 2010 ou por aí, sí. de meterlle zombies e vampiros a cousas random. Hai Don Quixote Cazavampiros, hai La Casa de Bernal da Albaceta, saíron un montón de Orgullo, Prejuicio e Zombies, saíron un montón de movidas así. Bueno, pues con esto... Espera, porque hai máis, quero falar dunha borralla que se cadra, a xente non sabe o que é, pero é que é El baile de los vampiros, que diste unha peli de Roman Polanski, que moralmente pois non se pode decir moito bodel, pero de cara a director de cine, pois a priori ten certo prestixio. Pois aquí nin eso. Esta peli é malísima. É típica peli pois de uns investigadores que van a Transilvania a investigar os casos paranormais e atópanse con vampiros. Madre mía, parece española. Dios. Parece unha peli española. Chistes que parecen de Mortadelo, tías que se ven as tetas en plan de free, chistes de un tipo que fai non sei que e ao final acaba metendo a cara nas tetas a unha vampira. Bastante lamentable. Eu pensaba que iba a estar ben porque en riba tiña como boas puntuacións por aí adiante, pero non. E Vampiros de John Carpenter, que até aquí anotada, esa a mí sí que me gusta, tío. Sí, pero das malas. Te la anotada como, joder, pues a mí sí que me mola. A mí mola, a mí. Hai unha cousa que me mola desa peli. Eu non a vin, mira que me gusta John Carpenter. Pues a mí esa peli mola moito o concepto de un grupo de animales, cazadores de vampiros, tejanos mexicanos, non, que son rollo cazarrecompensas, pero de vampiros. Entón, adícanse teñen como a sueldo do Vaticano. A sueldo do Vaticano, non me acordaba sempre disso. Sempre o Vaticano que paga isto. Sí. Teñen como camionetas e cousas todas tuneadas con artefactos para cazar vampiros e armas de cazar vampiros. Entón son unha especie de geos que desaloxan casas de vampiros. Sí. E mólame moito que entran nunha casa chea de vampiros, empezan a hostias e a tiros cos vampiros e enganchanos como a unha corda e sácanos para fora. E sácanos para fora como pero o gancho de sacar o gando, pero claro, por vampiros. Do coche que vai e saca o vampiro para fora, dallo solo a tomar polo cu, tío. A mí eso encantoume. E hai unha parte que recordo no tráiler que foi a que nos levou a ver esta peli no seu momento, que se atopa James Woods, creo, o protagonista. Sí. Se atopa con un vampiro xefe así. E lle di, nos volvemos a encontrar. E lle pregunta ele o vampiro, despois de tantos anos teño unha pregunta, aínda che funciona a pirola? Ai, co cura. E cae un cura encima e dicelle despois, que teño unha duda, señor cura, que te has empalmado cando te caíste encima de mí. Bueno, con isto pechamos. Pechamos. Eu quería facervos unha pregunta antes de marchar. Vos aceptaríades o bico do vampiro? Vos quereríades convertervos en seres da noite que viven eternamente? Depende. Son vampiros os que non lles funciona? Non. Son vampiros dos guais que todo lle axuda? Sí. Eu se foran os vampiros de Crepúsculo, a mellor, non? Porque a mí molaríame ver na vida real ese bebé como CGI. Brilles. O bebé CGI, horrible, non? Tío, se va falando esa película cando digo de non podes ver baixo o sol. É unha cousa horrible, tal, non? Vamos cortando. Un esqueleto ou algo. Parezo as luces de Vigo. Bueno, pues nada, moitas gracias por escoitar este especial Vampiros. Recordamos, collo o micro, recorda aí o do... Insultainos de forma curiosa para levar un agasallo. E veña, vémonos no seguinte. Hala, chavales.